Vou ao centro de saúde ao dentista. Collo a miña vez na recepción. Vou á sala de espera. Espero en silencio. Cando sae a miña vez, entro na sala do dentista. Saúdanme a hixienista e a dentista. Se teño chaqueta ou lentes, doullas. Fanme preguntas, se cepillo os dentes, que como, que bebo, se tomo medicinas. Pode olir raro. Séntome na cadeira. Danme o meu obxecto favorito. A hixienista pon un babeiro, ensíname os instrumentos e explícame o que vai facer. Estou tranquila. Se me doe, levanto a man, fago ruido ou aperto a man. Botan a cadeira para atrás e poñen unha luz. A dentista e a hixienista poñen luvas, máscara e lentes. A hixienista dime que abra a boca. Espero sentada. A dentista mírame a boca con instrumentos que fan ruido. A hixienista dime que cerre a boca. A revisión termina. Fíxeno moi ben. Danme un premio. Despídome e voume para casa.